A feiriña deixou un gran movemento na Serra de Outes. A Rúa da Capela encheuse con máis de 60 postos, iniciativa coa que se dá un pulo ao comercio local de Outes. Hai 5 anos naceu en Outes a feiriña, proposta coa que o goberno local quería darlle visibilidade e impulsar o comercio local. Edición a edición foi medrando e este sábado viviuse a quinta, na que se deron cita máis de 60 postos que se instalaron na Rúa da Capela, en pleno corazón da serra. Esta quinta edición contamos con máis de 60 postos, o cal quere dicir que nos últimos 5 anos houve unha progresión moi positiva, posto que a primeira edición, alá polo ano 2020, tiñamos só 14 postos, e pouco a pouco foi collendo zona, non só a nivel local, senón a nivel comarcal, e hoxe, como dicía, contamos xa con máis de 60 postos, ampliamos cara a zona da Praza do Bosque, e contamos tamén mesmo con 2 pulpeiras, contamos con actuacións, contamos con todo tipo de atractivos para que a xente que ven a visitar Outes e os veciños de Outes poidan ter unha xornada de goce. A feiriña abriu as súas portas ás 11 da mañá do sábado e pechounas pasadas as 9 da noite. Espazo de tempo no que numerosos visitantes coñeceron as propostas comerciais de Outes e da comarca. Despois tamén teremos unha sesión musical, pero estou seguro que contra o mediodía e mesmo despois da tardiña, cando máis xente vai a ver, agardamos que veña todo o mundo e que disfrute aquí na Serra de Outes, co noso comercio local, con nosa artesanía, con nosos produtos do agro, en definitiva, disfrutando do moito que temos que ofrecer aquí en Outes. Un escaparate único e a ceo aberto para o comercio, para presentar os seus produtos e amosar todas as opcións que hai en Outes. Todos o ven con moi bons ollos, sempre están esperando a este día. Penso que o feito de que vayamos cada ano sumando máis postos é a evidencia de que lles funciona ben e que están contentos. Entón, nós o ano que ven ainda agardamos que sexa maior o número de postos e que haxa máis xente que visite a nosa Serra de Outes. Espazo creado na Serra de Outes no que cada ano se suman máis negocios para amosar os seus produtos. Amosalos dunha forma distinta, amosalos na rúa e despois, pouco a pouco, quen se foi sumando sobre todo foi postos e negocios de outros lugares, sobre todo de artesanía do resto da comarca, que viron que era un espacio que funcionaba ben e iso fixo que pouco a pouco fóramos sumando máis negocios, non só os de Outes, os novos e os antigos, senón tamén negocios de outras zonas. Iniciativa que se agarda siga medrando en futuras edicións. A nosa intención, eu creo que xa está consolidada a feiriña, non? Eu creo que isto foi unha aposta que se fixo en 2020 o novo goberno, en aquela altura, por desenvolver eventos que promocionaran o tecido económico que temos. O tecido comercial de Outes necesitaba este tipo de eventos, a hostelería tamén. Eu creo que isto é algo que xa se consolida porque é algo que demandan os propios profesionais. Por tanto, nós estamos moi contentos e vamos a seguir traballando man a man, codo a codo, cos profesionais para desenvolver unha sexta, unha sétima, oitava, todas as edicións que veñan. As circunstancias meteorolóxicas tamén axudaron a esta nova edición da feiriña, xa que o calor deu unha lixeira tregua para que os visitantes de diferentes puntos da comarca se achegaran a coñecer os postos desta cita cun nome que se está a quedar pequeno. Non todo se pode conseguir dun día para outro, pero que sí que é importante é desenvolver actividades e que pouco a pouco vayan callando, vayan deixando o seu pouso para, como ben dis, que a Vila da Serra, o noso concello, teña máis vida. Esa é un pouco a idea, non só con este tipo de eventos, senón con outro tipo de actividades. Ese é o noso obxectivo, pois a xente evidentemente valorará se consiga ou non, ou se vale a pena. Nós creemos que sí, e vamos a seguir apostando clarísimamente por este tipo de eventos. Unha feiriña na que tamén se puido ver en primeira persoa como se fan algúns produtos como os sombreiros tradicionais.